O PSOE, Somos Cambados e o BNG volven retomar as conversas de cara á confección dun goberno tripartito. Despois de varios meses co diálogo rachado, as tres forzas aparcan as súas diferenzas e sentan de novo a falar. A primeira reunión foi unha toma de contacto, máis que nada, para ver se era posible retomar o diálogo. E, bueno, en principio parece que sí, e por eso nos imos reunir outra vez o vindeiro martes. Tino Cordal insiste en que Somos Cambados mantén a mesma postura que a manifestada tras as eleccións municipais. Di que Cambados merece un goberno forte e que o pacto entre as tres forzas é posible. Creo que a maioría da cidadanía cambadesa, cando veu os resultados das eleccións do 26 de maio, así o entendeu, e creo que tamén para a maioría dos cambadeses e cambadesas foi unha sorpresa que ese tripartito finalmente non se chegara a formar, non? Repito, nós non nos movemos ni un ápice do que dixemos despois das eleccións. O resultado e a lectura que había que facer do mesmo parecíanos claro, e foi polo que apostamos dende un primeiro momento. De fondo, nese novo período de negociacións, o acordo xa selado entre o PSOE e Somos Cambados. Ese pacto fora elaborado entre esas dúas formacións e convidaban ao BNG a unirse. Tino Cordal entende que ese documento é válido para integrar os nacionalistas no Executivo. Xa faláramos anteriormente que nós nunca descartábamos, non, esa posibilidade. De feito, aquí mantívose un posto guardado na Xunta do Goberno, as áreas que tiña o BNG non se chegaron a repartir. En fin, digamos que sí que sempre mantiñamos, esa porta aberta. O líder de Somos Cambados foi hoxe o único que deu explicación sobre as negociacións do bipartito co Bloque. Dende o PSDG desta volta prefiren guardar silencio. A alcaldesa Fátima Val limitouse hoxe a confirmar que o vindeiro martes haberá unha segunda reunión a tres bandas.